Lo intento, non? Nunca me gustou xogar. Cantos décimos podes ter, entón? 2. 2, 3, máis non. O da empresa, que é o superimportante, e 3 máis. 40. Canto podes gastar? Actualmente nada. Pouco, 300 eurillos, así. E quen compra máis lotería? Xente máis mozo ou xente máis maior? Xente máis maior. Queremos hacernos ricos. A xente moza tamén. E por que crees que a xente moza cada vez xoga menos a lotería? Non temos a costumbre. No deben confiar, que les toque. Nunca me ha tocado nada. Invierto en otras cosas. En que prefires ti gastar os cartos en lugar de xogar a lotería? En ir de cea, tomar algo. Ir a comer, salir a pasear con mi niño. Ropa, yo qué sé, salir de fiesta. Yo en viajar. Ya a mí me gusta ahorrar para viajar. Na nai de la China. O que ganan que non lles chega nin pa... Si tuvieran cartos, compraban. Pasa esa palabra. A medida que van trabajando, ganando su dinero, parando en los bares, cuando ya van comprando. A clave para os bares, non? Claro, hombre. Si estás parando todos los días y ves el número y no lo compras, te da algo. É que así como funciona, se ves o número, non o mercas e logo toca, ai, que nos levamos as mans á cabeza. Bueno, seguimos agora con Manuel Blanco, loteiro de Don Manolito, en Santiago de Compostela. Moi boa tarde. Boa tarde. Estamos aí xa, ás portas do gran sorteo. Ti pensas, para empezar, que é verdade isto que comentan de que a xente nova adoita mercar menos boletos, menos décimos de Navidad? No, porque ao final todos creo que nos levantamos pola mañán escoitando ese de 1000 euros. Sí. E ao final eso genera como unha tradición, non? Eu digo que é verdad que hai un rapaz novo, costalle máis, e quizás que compartan máis polo coste que ten, non? O que está claro é que o gasto en lotaría aumentou un 5 e pico por cento, case un 6. Sí, todos os anos sempre aumenta, porque ao final sempre vas conocer a alguén que lle toca. Entonces ao final... Ese me toca ao final, a mí. grazas a loteiros como Manolo, que vin este número, díxome, agora xa tocaches, tes que collelo. E digo, ai, Que claro, é presión. que sí. Mira, estamos vendo que o de investir cartos en lotaría tamén vai repartido por provincias. Hai algunhas onde hai unha diferencia considerable entre unhas e outras, fíxate. Sí, xa Aí ves, temos. xa ves en Lugo que aumenta. En Lugo parece que... A media está nun 73. Con moita diferencia. Sí, aí parece que En sí que Ourense máis. menos, fíxate, case a metade, quero dicir, notase moito... Sí, notase, supoño que todo vai en función da región e de todo, Tamén non? das necesidades económicas, quero dicir, canto menos cartos teñas e máis precariedade, máis soñas con algo que che poida cambiar a vida, non? Sin lugar a duda, que ao final isto é suerte e dache un aliciente, pois, para seguir camiñando, non? Como digo eu, na vida. É unha ilusión, a ilusión tamén de compartir e de vivir ese día 22 entre todos agardando ese golpe de sorte. Ainda estamos a tempo de mercar o boleto, xa temos todos bastantes décimos seguro que na casa, o do traballo, o da cafetería, como dicía o amigo da rúa. A hora de elegir un boleto, hai preferencias, hai números malditos, números máxicos, datas sinaladas, contanos. Como vai este ano a cousa? Sempre hai preferencias. Vale. E os 13, acabados en 13... Que terán os 13? Pois non o sei, é o símbolo. É que se supón que dá mala sorte. Pois dice que sí. Por iso mesmo, a xente di, non vai dar, vai dar Pero boa os sorte. 13, conforme nos chegan a nós, chus, magia, desaparecen. Logo que están máis? os 5, non? Que comentabas antes. 69. O 69. Ah, vale, o típico. queres ir ao tomate, non? Eu diría, os 5, tal, non, Os veña, dalle, Manolo. É que non nos podemos olvidar dos 69. Que É que os picara, 69 xente. son os prolegómenos, Raquel, despois xa vas po 5. Despois ven o 5. Eu, o que quere entender, que entenda. Bueno, sabes que pasa? Que se tiras de hemeroteca, é verdade que os acabados en 5 foron os que máis tocaron na historia da lotaría. Da historia da lotería, A que sí? os premios máis importantes foron sempre acabados en 5. Sempre levo un 5. Por estadística, sí, señor. E os números que non gustan son os do principio, non? O 0, Mira, eu teño unha anécdota, como moitas, non? Pois dalle. O ano pasado demos un cuarto no 77.768. Estuvo na cristalera bailando, dereita e izquierda, poñémolo para arriba. E nada. Nadie quería. A xente ven a ver que escolla o neno, sube, toca, ese non que ten moitos setes. Entonces xa non coi. E ao final, mira Bueno, tú. o gordo do ano pasado eran todo 8 e ceros, quero No do recordar, 23 non? era 80.008, non creo que foi Algo así. así, sí, que foi o 8 que e destes ceros, vos, o todo. do Quen compra ese 23. número? Sí, sí. Sin embargo, ahora damos máis feo. Ai, sí. Oito Xa vale oitos, todo. sí. E agardamos o final para mercar? Sí, hai moita xente que sempre vai a última hora. De feito, ayer a min chámame un home de Noia, creo que era. Tes algún sete que en Noia non o encontro? Pois ven aquí que aquí hai Mira, aquí sete. temos un, Aquí E de temos hoxe feito, no quen anda aí un Esta sete. relación dos sen décimos dúbida. coa data na que te divorcias?
Eso eu penso que é un cachondeo, non? Pero o cachondeo a mellor pode traer No, sorte. pero ten a súa lógica, porque se non és afortunado nos amores, pode ser afortunado no xogo. E o mellor ven de aí. E aí ven esas datas, non? Igual que, por exemplo, é cómico, eu 7 anos que levo, as terminacións que acaban, por exemplo, este ano, acaban 25, acabanse rápido. Bueno, claro, porque hai moitas datas, non? Reseñables. Este ano tivemos Efectivamente. apagamento global, morte dun papa, nomeamento doutro papa, cual. ando que non temos onde escoller. Bueno, o luns, día do gran sorteo, vale? O luns... Día do gran sorteo. Se nos toca o boleto, que é o que temos que facer? Porque moita xente, entre os que me inclúo, non sabería nin por onde empezar. Bueno, é cousa moi importante que o momento teñas tú, pois, unha foto dese boleto que compartes, non? E a hora de cobrarlo é moi importante ir ao banco, pois, as dúas partes, para ir facer a repartición xa directamente, non esperar a que un cobre e depois faga a transferencia. Pero eso cóbrase o mesmo día que toca, Sí. que o podes cobrar? Eso no mismo día no banco, en 20 minutiños, te los cartos na conta... Manolo, di a verdade, o máis importante se te toca a lotería é non decir nada. Eso para empezar. Eso é o máis importante. Porque ti dices un cuarto ano pasado, non? Eu din un cuarto Pero ano con pasado. ascensor ou sen ascensor? Con No. ascensor. Pero, por exemplo, ti que estás o luns abres ti a administración Sí, ou non? o E hai luns xente que vai ver o sorteo contigo, Sí, que está ali... Hai xente que ven pola mañán, acaba o sorteo, e nós, por norma de sistema informático, a partir das 5:30 da tarde, empezamos a pagar os décimos premiados. Pois vale. hai xente que acaba o sorteo, xa ven cobrar a pedrea ou o décimo que ten. Quer dicir que hai, e xo cambia polo de Reyes, Xa, claro, xa, un un por por outro. Hai presa por cobrar. Sí, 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 A min sempre. tocaronme 1000 euros unha vez. Toma. Sí, E tú veches presa por cobrar? Non, creo que non, pero non. Gardáchelo así un pouquiño como Non, ilusión. regalei no décimo. Ah, bueno, Non é mira. mal premio, mira. Non é mal premio, un bo Pues pelisco, mira, sí, sí, señor. Xa señor. tendes a refriando o champán, porque polo que poida pasar. Eu xa levo 5 meses con él ali, Sí. Porque teño unha espiña, porque... Veña, A ver, que espiña móllate, tes? veña, móllate, Que a ver. liante eres, Manolo, porque Canta levas claro, vendendo aquí Manolo, decimos canta toda a claro. tarde a A todos. espiña que vai tocar este, non? O 7, eu traigo un 87. Sí, e que pensas? Que vai tocar? Este número en Ténelo aquí. concreto ou a terminación do 7? Este número vai tocar no gordo deste ano. Estás seguro? Este é o 91.887. Quen vai a medias 91.000. comigo? Fago un chamamento ao equipo. Eu vou a medias Imos a contigo, medias? Pois Mira, gárdanos un, gárdanos un. Din por aquí tamén que se apuntan. Imos entre tres xa ou que? Vamos facer unha cousa. Regalo vos un décimo deste do gordo para todo o equipo. Non, para todo non, que logo hai moita xente. Pero, Manolo, Sí, estábamos sí, aquí, sí. Beatriz e Mira, Meixo está facendo feito. chasbeiras, Nada, nada, dicindoche nada. que oíamos mercar. Aquí temos que ir todos. Aplauso para Manolo, Muy bien, claro Manolo. que sí. Muy ben, Manolo. Xa chogardo eu, Manolo, xa chogardo eu. Xa Bueno, verás. bonito número, a ver. 91887, ¿vale? Se toca, se o martes... se Non o martes estamos. Que martes pola tarde non veñen as presentadoras, Esta tarde de xa axuste, sabedes. aten cabos na casa. Ímolo xogar, pois moitas grazas. Dis que este é o que va... Tes o pálpito, di a verdade. Sí. Que acaba Mira, en 7. eu levo 2 anos dando premio. Sí, é verdade? O 23 din o gordo, O gordo. o ano pasado pasado un cuarto. cuarto. E como di o refrán, non hai 2 sin 3. É que sexa o pode 3, ser. imagínate, o terceiro Entonces, premio. Non imagínate. estaría mal, Un bo pelisco. Pois De eu todos os teño- xeitos, Manolo, aquí que saibas que as nosas apostas foron os 6 que creo que era de Isi, De Isi, e o o 4 4 da amiga Julia. amiga Julia. Da amiga Eu Julia, tamén. sí, señor. Ao final A ver, vamos a vale. descubrir todos e nos diremos, xa dixémonos que anda o que toca. Non, o luz diremos o importante é ter saúde. Tamén Eso é pode máis ser. importante, ao final, sí. Pero mira, aquí xogades lotería, por exemplo, as quilomberas tedes así algún décimo que compartades entre No, vos? este ano estamos xogando os cegos en vez de o do 1 de xaneiro, o A especial. competencia, Manolo. Vexa competencia. Sempre collemos O sea que o- lotería por nada. Como grupo non. No, pois entón non me interesa, máis que nada. Mira, pero mira, aquí xogades lotería, vos. Eu xogo, Sí, pero toda para min. E sabes que número testes, algún número especial ou compraches o que había? No, teño as terminacións todas, pero o número non me Do 0 ao 9? Claro. O sea, te iba a decir que che tocou. A mí vai me tocar a devolución, sí, sí. É unha maneira de estar Xa veredes, contento tamén. hombre. O sea, pero non buscas ninguna data especial. No, mira, eu 13
sempre o busco e nunca o encontro. Claro. Mira. Porque dos primeiros que se sabes esgotan, por qué? ¿no? Porque mira, a miña filla naceu o día 13, miña cuñada naceu o día 13, a miña nora naceu o día 13. Todo desgracias, verdad? Todo 13. E vou buscar o 13, cando chego non hai 13. Cal foi o ano que lembreste así que máis gastaches en lotaría? Tes así un cálculo Pois sí, feito? sí, fai 3 anos, tuven traballando con un reparto e todos os anos teño chegado a 400 e 500 euros. Porque ti, Manolo, quedades, porque claro, polas vosas mans pasan moitos décimos como lotero, como faz? Quedaste algún, ao final sempre te quedas máis dos que tiñas pensado, como é o tempo? Sempre... Devolves algún e dis, se toca, dis, era broma, ese lo iba a comprar. Sempre falo o mismo, non? Eu po ano non xogo tanto, po ano xogo menos, po ano tal. Pero ao final, levas todo o ano indo a un sitio ou levándolle a lotería, e si lle toca. Non se che resiste nin a ti, claro, é que é normal, si lle é que é toca normal. Quedache ilusión por dalo gordo, pero cara de parvo por non coller un. Claro. Entón, ao final vas apartando, e é mellor non dicir o que apartamos. Vale. Mellor non botar contas, mellor non botar contas. Pois Manolo, xa estamos preparados, xa está a sorte case que botada. Aquí imos forte con este que acaba en 7, cortesía da túa parte. A ver se temos que mandar algún dos reporteiros aí a don Manolito. Seguro que virán, Sí, verás. vale, pois sería unha alegría para todos dende logo. Moita sorte, moita fortuna neste lunes, que será un gran sorteo. E grazas por estar e facernos un boquiño que sabemos que tes moito lío estes días. Gracias, Manolo. Pois ala me vou. Que Deus Graciño. reparta sorte e suéter tamén, que vai facer moito frío. E nos seguimos coa lotería porque Alba Lea ten un agochado 11º de Nadal en Melide. Alba, como van os aspirantes a millonarios? Pois a verdade é que van moi ben, non? De momento, acertaron esa primeira pista que eran os melindres e agora a ver se dades que a segunda xa coller a terceira. Por que estamos aquí? A onde imos? A buscar a terceira pista. Vale, pero temos que parar na segunda. Ai, esta é a segunda. Claro, vamos a chegarnos a esa segunda pista. Eu dixen algo nesa segunda pista, falábamos dun anxo. Un anxo. Estamos cerca dunha capela, bueno, pode ter o seu sentido, non? Pois pode. Sí? Hai por aquí anxos ou que? Pois non sei. Sí, velo, hai anxos por aquí? Sí, eu creo que sí, Vou vos axudar. Anxo, pero anxo de pedra. Creo que sí. Sí? Non é aquel que ten nas alas, Que recibe aos peregrinos. Ah. A ver, vamos continuar, porque estades apuntando para ali, non? É aquel que ves ali? Eu, para mí, sí, porque ten as alas. É un peregrino que ten alas detrás, só. Bueno, vamos ir xirando porque, efectivamente, estas maravillosas mulleres acertaron esa segunda pista que falábamos dun anxo que recibe aos peregrinos, era esta estatua que está dende pouco. Vente por aquí. Estás-me poñendo aí. Aí. Esta é a segunda pista. Ben, chegamos a ela. Hai que buscar a terceira. Hai que buscar a terceira. Esta é a segunda. Temos que ir pola terceira. Pois a buscar. Claro. Buscando. Claro. Está por aquí. Por aquí está a segunda. Está a terceira. A terceira. A primeira eran os melindres, a segunda é esta estatua deste anxo